O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, mostrou a súa preocupación por este novo incremento no número de casos positivos no municipio. Hoxe, 41 casos activos, 4 máis ca onte. Segundo ele, a situación non acaba de ser todo o boa que se desexa, con subas e baixas constantes no número de contaxios. Por esta razón, fai unha chamada á veciñanza a non relaxarse e a seguir cumprindo coas medidas establecidas polas autoridades sanitarias. Non acaba de ser todo boa que se quere, aínda que hai baixadas, ás veces complementase pequenas baixadas con pequenas subidas, o que indica que temos que seguir moi alerta, temos que seguir moi en tensión contra a pandemia, non relaxando de ninguna maneira o que son as medidas establecidas polas autoridades sanitarias, tanto autonómicas como do Estado, porque non se pode dicir que se estea doblegando dunha maneira definitiva a pandemia, ao contrario. Muiños fixo alusión tamén á interrelación existente entre concellos no Barbanza, con alta mobilidade entre eles, de aí as dificultades para conter o ritmo de contaxios, que vai flutuando dun municipio a outro. Estamos todos moi relacionados na nosa comarca da Arousa Norte, Barbanza en xeral, e iso para ben e para mal pois funciona así a hora tamén de abordar a pandemia. Todos desexamos evidentemente que iso haxe unha baixada clara, pero a día de hoxe, xa digo, compre seguir tendo precaucións. O rexedor rianxeiro referiuse tamén a que a Policía Local seguirá con man firme o cumprimento destas medidas, como o veu facendo ata o de agora.